8 combates integran o programa da velada de boxeo Cidade da Ribeira que se celebrará o xoves 28 de marzo no pabillón Torres Colomer de Palmeira. Xoves 28 de marzo no pabellón de Palmeira a partir das 7 da tarde. Unha xornada xa consolidada no calendario deportivo do noso concello. Dende o concello queremos tamén agradecer o emprendemento da escola para a organización deste tipo de eventos que constitúen a base esencial para competidores dentro do boxeo autonómico. Todos os combates serán masculinos agás un, no que a veterana ribeirense Clara Millares se despedirá da competición. Vai a ser o meu sexto combate en Ribeira, e o último nesta ocasión. Voume despedir aquí na nosa cidade para deixarlle paso aos que veñen detrás. Este ano vai a debutar con nós un compañeiro, Pablo Miniño. Levo facendo sparrings desde finales do ano pasado, xa tomando un pouco máis en serio cando vin que podría chegar a pelear na velada. E nada, teño moitas ganas de debutar, de intentar facer o mellor combate que pode. Estou entrenando duro para despois o día do combate chegar e intentar disfrutar e levarlo o mellor posible. Nada, quero ir a pola vitoria, obviamente, empezar con un bo pé. Nesta 12ª edición, os organizadores renderán tamén unha homenaxe á familia Planas, impulsora do boxeo en Galicia. Este ano vamos a facer un homenaxe á familia Planas, que, bueno, son Manolo Planas, que é o presidente da Federación de Boxeo, Toni Planas, que é o noso speaker sempre nas veladas, e Chano Planas, que é o entrenador e seleccionador galego tamén. O prezo das entradas é de 10 euros, tanto anticipadas como en taquilla. Xa se poden adquirir na sede da Escola de Boxeo El Canario, situada na Rúa Carlos Casares de Ribeira.